pesar do tempo, vedes que hai moito calor humano aquí e que acollemos a conselleira con muitísimo deseo de enseñarle o motor económico de Valdeorras, que é a lonxa. Por lo tanto, benvida, conselleira, director, benvido outro director, bueno, estades na causa, esperemos que esta visita sea o preludio de muitísimas visitas máis, porque sabedes que é un sector moi vivo, moi dinámico e que necesita toda a axuda da Xunta sempre tuvemos da nao, a Xunta, a Consellería de Industria, o Concello de Carballeda e o Clúster da Louxa son un trío que é unitario. Por lo tanto, benvida conselleira e que sea preludio de muitas máis visitas. Bueno, por a nosa parte agradecer ao Clúster da Pizarra, a alcaldesa de Carballeda e tamén a conselleira de Industria, de Economía e Industria neste caso, por convidar a Xencia Turismo de Galicia, porque a verdad que este patrimonio industrial que ten a comarca de Valdeorras e Galicia pois ten un gran potencial para desenvolver un tipo de turismo que é o turismo industrial. Nós estamos en conversas co Clúster da Pizarra, hai certos proxectos que están xa aí no aire e probablemente poidamos desenvolver ao longo de un curto plazo pois algunhas alternativas para potenciar o turismo industrial alrededor do que supón todo o proceso de elaboración da pizarra, tendo en conta tamén a tradición mineira que ten esta comarca, pois que se remonta a tempos moi antigos. Aí están as minas de Valborraz, que son unhas minas de Wolfram explotadas históricamente, e hai paraxes e labores alrededor da pizarra que sí que estamos seguros que teñen un gran potencial para un desenvolvemento do turismo industrial. Bueno, pues bo día, moitas grazas, agradecer en primeiro lugar á alcaldesa que nos reciba hoxe en Carballeda de Valdeorras e agradecer, por suposto, o clúster e a todas as autoridades que nos acompañan hoxe. Importantísimo para a Xunta de Galicia todo o sector mineiro, o sector da pedra ornamental. Un dato que creo que amosa o potencial que ten a pedra en Galicia é que a metade das explotacións de pedra ornamental e a metade dos empregos vinculados a estas explotacións de toda España están en Galicia. Co cal temos que continuar impulsando nun momento onde ademais, desde o punto de vista industrial, non solamente ten importancia a industria da minería, a industria da pedra como tal, senón tamén o abastecemento de materiais e de minerais críticos nos países europeos. Hoxe quero dicir aquí que Valdeorras, sen dúbida alguna, pois o líder da lousa en Galicia, e por esta razón pois a alcaldesa se ten preocupado de que este concello sexa o primeiro ou vai a ser o primeiro en ser declarado como concello mineiro na comunidade autónoma. Teñen solicitado efectivamente esa calificación que saben que acabamos de legislala, entrou en vigor o 1 de xaneiro deste ano, que para aqueles concellos onde efectivamente se poda amosar que o sector mineiro ten un peso relevante dentro da economía da comarca, sen dúbida alguna que este é o caso nun concello onde ten máis de 2.000 empregos directos vinculados a esta industria da lousa e ademais onde estamos falando de 25 explotacións deste tipo. Co cal isto vai supor que tanto o concello como todas as empresas que generan esta actividade van ter en todas as convocatorias públicas ligadas á minería unha puntuación superior ás restantes empresas, aos restantes concellos, de acordo co que está legislado, e por suposto tamén será concello prioritario á hora de facer calquera tipo de colaboración para o desenvolvemento mineiro. Continuamos traballando en algo que creemos que é fundamental para a minería en Galicia, que dar a seguridade desde o punto de vista laboral e da sustentabilidade ambiental das explotacións mineiras. Por eso o próximo mércores sairá unha orde de axudas que dá continuidade aos dos últimos anos, 2,3 millóns de euros para apoiar a todas as explotacións mineiras e tamén de aguas minerais en canto ás actividades tanto de sustentabilidade ambiental como de eficiencia enerxética tamén este ano como novidade, e actuacións que melloren a seguridade e a saúde laboral dos traballadores. Bueno, e rematar dicindo
entendo que desde o punto de vista da estrategia industrial que ten a Consellería e que ten o Goberno autonómico, clave absolutamente o aproveitamento dos recursos naturais con esa lei para augas que saben que é a lei de aproveitamento de recursos naturais de Galicia, é clave a estrategia mineira. Estamos traballando xa no novo plan de desenvolvemento 25-27, continuando as liñas que se levan traballando nos últimos anos. Creemos que Galicia ten un potencial mineiro excepcional. Agora mesmo están 51 permisos de explotación en todas as provincias, saben que 10 están na provincia de Ourense, 2 en concreto na comarca de Valdeorras, que darán lugar ás explotacións ou os dereitos de explotación correspondentes, e a finais deste ano imos lanzar outros permisos de investigación para continuar traballando, como digo, nun sector que por sí mesmo dá emprego de calidade, pero ademais que é fundamental para o autoabastecemento da Unión Europea, para o autoabastecemento de Galicia. Nada máis. Conselleira, pode contar un pouco máis esa fusión que hai entre turismo e industria, esta declaración do Consello Mineiro de Galicia? Bueno, eu creo que o dicía ben o director xeral, non? O turismo penso é saber mellor que eu que agora mesmo ten un carácter absolutamente transversal, o que atrae as persoas e os viaxeiros, desde logo a unha comunidade tan rica como a nosa, son moitísimas cousas, a riqueza desde o punto de vista natural e tamén desde o punto de vista industrial, que é o exemplo claro do que estamos falando. A condición de Concello Mineiro ten desde logo unha repercusión directa desde o punto de vista económico, como digo, en facilitar axudas a tantos concellos declarados como tales como as empresas, pero vai permitir afondar en colaboración de toda a Xunta de Galicia con estes concellos para actividades de todo tipo. É unha actividade económica fundamental para a nosa región do turismo. Por lo tanto, pois a partir de agora, como digo, unha figura nova que todavía se acaba de solicitar por parte do Concello, pero traballaremos conjuntamente porque si creemos pois nese traballo que estamos levando a cabo de desestacionalizar o turismo e de aproveitar a totalidade dos recursos que temos na comunidade, que o patrimonio industrial ligado ao recurso natural é interesantísimo tamén para aportar algo diferente que nos diferencie de algún xeito respecto de outros territorios para atraer más. Comentaba usted la importancia del sector, las exportaciones además de la pizarra. Ahora esa amenaza de 20% de aranceles, ¿cómo puede afectar a este sector? Bueno, comentaba estes días que realmente para Galicia, por contextualizar un pouco que creo que é importante, as exportacións con Estados Unidos non son especialmente relevantes. Unha cifra que creo que se ve ben, de os 31.000 millóns de euros que Galicia exportou no ano 24, as exportacións a Estados Unidos representaron 800 millóns, é dicir, un 2%, con cal a afección ao total do PIB galego rondará un 0,2% actualmente, e con un panorama que podemos analizar, porque hai que ter en conta que as empresas galegas, eu creo que xa noutras ocasións amosaron a súa capacidade de diversificar mercados. O noso mercado principal, como digo, non é Estados Unidos, está na posición número 11, o mercado principal de Galicia é a Unión Europea, e hai que ver tamén como afecta, por exemplo, pois eses aranceis e tasas que están para outros países, por exemplo China, que ten uns aranceis e unhas tasas fortísimas, co cal pois tamén vai mobilizar de algún xeito as súas relacións comerciais. Co cal temos que traballar arreo cos sectores que estean máis afectados. Creemos que o sector do viño é o que vai estar máis afectado e, por suposto, manternos acompañando as empresas, a ver agora o Estado que acaba de convocarnos para recoñecer un pouco o apoio económico que se vai dar aos sectores, e tamén, como digo, pois un apoio creo que de coñecer outros mercados e de traballar. Temos unha antena do IGAPE en Miami con un observatorio específico, pero desde esa mensaxe que creo que se ten que coñecer que non é un mercado prioritario para Galicia, o mercado de Estados Unidos. Gracias. Gracias. Carlos.